Esta iniciativa, curiosamente, nos recordo a situación en que está a xustiza precisamente nestes días coa lei de enxuizamento criminal e o remate do prazo. Aquí tamén falamos de prazos, falamos de obrigas que logo son imposibles de cumprir, imposibles de realizar e, ademais, con aspectos perigosos, porque, como ben se di en algún informe, en algún documento, cando o LexNet está en parada ou non funciona, a tutela judicial efectiva no Estado está parada. ¿Sí? Cando o LexNet falla, a tutela judicial efectiva do Estado está fallando. Ben, un amplo catálogo de incidencias, de perigos, mesmo posible responsabilidade patrimonial do Estado pola función irregular dos servizos judiciais, en ono diague, o din os expertos, o din os responsables, o din os fiscais, o din os que viven a situación caótica e frenética en que os mergulla estas normas, cando se quitan e se sacan sen recursos materiais, sen recursos humanos e sen financiamento. E sen ter con claridade como van a funcionar os procesos. Por iso, hai solicitudes de suspensión, solicitudes de moratoria ou outra que está sendo tamén mayoritaria, implantación flexible, progresiva, escalonada. E nos temos claro que a cidadanía non pode ver en risco os dereitos de acceso á xustiza e á tutela judicial efectiva. Ademais, hai algo que preocupa e é o feito de que o sistema está baixo control do Executivo, do Ministerio de Xustiza. É dicir, cando todos din que deberá estar baixo control do Poder Judicial. Non, non o ve vostede así. Non ve vostede que o Executivo controle os recursos do Poder Judicial, non é unha intromisión á separación de poderes. Pensa vostede que non é unha intromisión. Pois nos temos claro que unha intromisión é que o judicial está sendo absorbido, neste caso, a través do sistema, e da información que vehicula o sistema está sendo absorbido polo Poder Executivo. E non o dicimos nós, o din informes de expertos. Repetimos, non o diague, están nos informes. É unha situación grave, é unha situación grave, esa vulneración, esa separación de poderes. Porque, repetimos, é moitísima información delicada a que está baixo control do Poder Executivo. Por lo tanto, violanse os dereitos e os principios mesmos do Poder Judicial. Hai dificultades técnicas. Aparte da tediosa forma de envío que incrementa o tempo, en vez de diminuir, curiosamente, de reducirse os tempos, incrementanse os tempos. Sí, sí, porque hai moitísimas dificultades coa asinatura electrónica. É que vostedes pensan que todo o sistema é unha panacea, que todo isto funciona de maravilla. Ben, antes do 7 de xullo, que era outra data, papel cero, un absoluto imposible, imposible. Ademais, está se dando un feito paradoxal, que se está gastando máis papel, está se producindo un incremento en gasto de papel. Por lo tanto, nos preguntámonos como é esa entelequia, ademais, de papel cero, que é unha entelequia, ao final, pois como se vai poder cumprir cando non se puxeron medios materiais persoais necesarios, se vulnera o principio de neutralidade tecnolóxica, segundo din, entre LexNet de Xustiza e LexNet de Abogacía, hai problemas no funcionamento do sistema de notificacións, é dicir, un amplo catálogo, é dicir, eu recomendo que lea, non son experto no sistema judicial, pero infórmome preto dos que saben, e hai que recorrer os que saben e que son os que sofren precisamente as imposicións legislativas cando non veñen acompañadas de orzamentos. Evaristo Nogueiro, presidente decano do Consello de Abogacía Galega, falaba pouca información, escasa formación, e que solicitaba flexibilidade e investimentos en recursos humanos e materiais. O di Evaristo Nogueira, non o di Xavier Rón. Ben, por lo tanto, para suplir a ineficiencia, o retraso e inseguridade, as dificultades, etc., agardemos que lle fagan caso a iniciativa que se presenta hoxe. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Rón.
Grupo Parlamentario del Bloque Nacionalista Galego, señora Paz.